benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Camiñando pola vía 19. Bo día, nenos e nenas de San Clemente, e benvidos todos e todas a Camiñando pola vía 19, o teu programa sobre a pegada da cultura romana no noso país. Hoxe imos falarvos do calendario e de onde procede o seu nome. A palabra calendario ten a súa orixe no Imperio Romano, máis concretamente na palabra latina calenda. As calendas son que designaba o primeiro día do mes no calendario romano e, por tanto, o día no que estaba estipulado facer os pagos, as transaccións comerciais, os tributos e demais. O contador era encargado destes pagos e para confirmar quen pagaba e quen non apuntaba no seu libro de contas, chamado calendario. Co paso dos anos, as festas máis importantes do ano acabaron por chamarse calenda. O calendario romano era moi diferente ao noso calendario. En primeiro lugar, era un calendario lunar. Isto quere decir que se rexía polos ciclos da lúa. Lúa nova, crecente, chea e minguante. Na súa orixe tiña 10 meses, ata que no ano 700 a.C. o segundo rei de Roma, Numa Pompilio, adaptou o calendario romano ao calendario exipcio. Engadiu os 2 meses restantes, xaneiro e febreiro. En segundo lugar, os calendarios modernos contan o número de días despois do primeiro día de cada mes. En embargantes, o calendario romano contaba o número de días que faltaba para unha data clave máis próxima. Hoxe imos comezar coa explicación do orixe do mes de xaneiro. Este foi o primeiro mes que se tivo que engadir. O seu nome antigo era Ianuro, en honra ao deus Janus, Xano en galego, que era o protector de portas e entradas. Esta divinidade representábase cunha vara e unha chave. O seu templo tiña 12 portas correspondentes a cada un dos meses do ano. As portas permanecían abertas nos tempos da guerra e pechadas cando a paz reinaba no imperio. Todo romano que desexaba iniciar con bo pé un negocio ou rematar con éxito unha empresa acudía a render culto ao deus Xano. O primeiro día do mes, os romanos ofrecían a Xano unha torta de pan feita con fariña previamente amasada con sal e viño. Tamén este día estaba dedicado ao perdón e aos sentimentos da amizade, sentimentos que se manifestaban en troca de agasallos e presentes. Os cónsules tomaban posesión do seu cargo o primeiro día de xaneiro e facían as súas ofrendas durante o ritual relixioso no Capitolio, pola prosperidade da nación. Como curiosidade, celebramos o comezo do ano en xaneiro debido á campaña de Hispania, que necesitaba dos cónsules con previsión e estes só podían ser elegidos co novo ano por a necesidade de organizar a súa estrategia. O comezo do ano pasou de marzo a xaneiro. Moitas grazas aos nosos expertos en cultura romana. Moi interesante todo o que nos contastes. O primeiro venres de cada mes
falaremos no noso programa da orixe do nome e historia dos meses do ano. Mañá venres imos a dedicar o noso programa á orixe do mes de febreiro. Agardamos por vos no noso programa Camiñando pola Vía 19. Grazas pola vosa atención. Un saúdo a todas as ointes de Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola.